Estamos no Parque de Belvís. Este é un dos espazos verdes máis bonitos de Compostela, onde se ven uns solpores e uns menceres magníficos. É un lugar por onde paseo casi todas as mañás coa miña cadena, e onde moi próximo aquí tamén onde se fai o mercado do Lusco-Fusco. Pois Compostela é patrimonio, Compostela son redes de afecto para min, e tamén Compostela é cultura. Temos un lugar que é especial xustamente pola mestura de tradicións, de referentes, e pola mestura tamén de emocións especiais que se concentran. Pero o que máis me gusta é sempre a xente, as persoas. Un lugar que calquera persoa nova poida decidir: eu quero vivir aquí, non quero marchar, non quero emigrar, quero estar aquí. Unha cidade amigável coas persoas maiores, onde as crianzas poidan xogar nas ruas e nas prazas. En definitiva, un concello, un lugar onde haxa espazos de socialización que todo o mundo recoñeza como lugares de seu, como lugares propios. Xuntar todas as áreas políticas e tamén os servizos das distintas áreas, e que todo o mundo tome nota do que son necesidades e políticas que teñen que ser transversais a todas as áreas. O BNG representa ilusión, entusiasmo, capacidade de liderado, equipo, a posibilidade e oportunidade de ter un cambio, sair deste letargo, representa o futuro, representa esperanza. Pois un plan de sábado é levantarse cedo, ir pasear até o banquete de Conxo e despois volver e ir á praza. Realmente isto en tempos de miña nai non podería ser así, teria que ser ao revés, sempre ir á praza primeiro, pero hoxe en día podes facerse así. Primeiro dar un paseo longo, logo ir á praza de Abastos, tomar algo, xantar, e despois ir a algunha das moitas actividades culturais que hai en Compostela, ao teatro, ao cinema, a un concerto, e finalmente rematar tomando algo con amigos e amigas. Ese é un plan perfecto de sábado en Compostela. Realmente eu creo que me ven como unha persoa traballadora, como unha persoa comprometida, e como alguén que se sabe moi facilmente o que penso, se me gusta ou non me gusta o que me están dicindo. Pois podería ser auténtica ou sincera, non a terceira palabra. Ser un pouco feliz e o máis do máis é poder contribuir a que todo o mundo, e moito máis a xente da túa localidade, do teu concello, poida tamén ser un pouco máis feliz e vivir mellor. Pois porque Compostela merece que a escoiten, Compostela merece que dialoguen con ela, merece que lle digan a verdade, merece ter servizos públicos de calidade, merece ser esa capital do país e un lugar que sexa absolutamente accesible para todo o mundo. Pero sobre todo, eu diría que Compostela o que merece é ilusión.